Somos Fonámula e os seus Ceratices. E, bueno, hoxe é o noso primeiro concerto debut. Así que, bueno, é unha sensación de vértigo e euforia, como nunha corda de equilibrios dunha funambulista. Pero, bueno, a ver se temos moitísima sorte e facemos polo menos unha fan sinistra que é o nome da próxima canción.